Bo día a todos e todas, esperando e confiando que esteades o mellor posible nestas jornadas de confinamento e que continuedes con moito ánimo para seguir desenvolvendo o noso traballo, pois imos continuar. Comezaremos a parte práctica que aínda nos quedaba por explicar dentro da materia. Nesa parte práctica era o verbo e parte da subordinación. Nesta segunda semana imos comezar co verbo. Ese repaso do verbo que tiñamos estipulado desde o principio de curso vámoslo dividir en dúas sesións. Na sesión de hoxe traballaremos coa presentación de aula. Esa presentación, a mesma coa que traballamos normalmente dentro da aula, vai ir acompañada dunha explicación oral miña. Ben, en breve desaparecerá a miña cara e empezará a aparecer esa explicación acompañando a presentación. Comezamos entón o repaso do verbo a través dunha primeira aproximación. Iniciamos o estudo cunha breve caracterización morfolóxica que nos axude a situármonos no traballo desenvolvido durante o curso pasado. Veremos unha serie de trazos delimitadores que servirán de base para a análise. O primeiro que podemos destacar é que o verbo é unha categoría gramatical de grande complexidade a causa da súa variabilidade. Por iso dicimos que está chea de significado. O seu estudo pode facerse dende dúas perspectivas, léxica e gramatical. Pararémonos na segunda delas. Semánticamente é unha palabra que expresa acción, estado ou proceso, como podedes ver nos diferentes exemplos: estudar, quedar e crecer. Desde o punto de vista sintáctico, ten unha función clave e primordial, a de predicado da oración, ao ser o elemento imprescindible desta. O suxeito de habelo ten a necesidade de concordar con el en número e persoa. E por último, o aspecto no que máis nos imos parar, o morfolóxico. O verbo pode presentar unha serie de constituíntes: radical, tamén chamado raíz ou lexema, vogal temática e desinencias verbais. Agora analizaremos máis polo miúdo os posibles constituíntes dunha forma verbal, que peso ten cada un deles e como os debemos de identificar nunha segmentación morfolóxica. Primeiro temos o radical. Identificámolo co R mayúsculo, parte imprescindible do verbo que aporta o seu contido semántico. A vogal temática, identificada como VT, é a vogal que se sitúa despois do radical e ten unha función puramente clasificatoria, por iso dicimos que ten un valor taxonómico, dado que só indica a que conxugación pertence o verbo. Primeira, vogal temática A; segunda, vogal temática E; e terceira, vogal temática I. O morfema modo temporal, identificado como MMT, é a parte do verbo que sinala o tempo, o modo e o aspecto deste. Ten un valor só gramatical e non semántico. E por último, temos o morfema número persoal, identificado como MNP. Tamén aporta valores só gramaticais, os de persoa e número. Os dous primeiros morfemas que acabamos de referirnos, radical e vogal temática, constitúen o tema do verbo, mentres que os dous últimos, morfemas modo temporais e número persoais, conforman as desinencias verbais. O verbo pode clasificarse atendendo a varios criterios. Nós imos traballar naquel que se basea no seu aspecto morfolóxico a través do comportamento dun dos seus constituíntes formais, o radical. Segundo este presenta ou non variabilidade. Temos entón primeiro o verbo regular.
O verbo regular é aquel que o seu radical non varía en todo o paradigma conxugacional. Para identificalo, eliminamos a terminación ar, er ou ir, dependendo da conxugación, e o que nos queda é o radical en todos os tempos e persoas gramaticais dese verbo. Como tedes no exemplo, se collemos o verbo estudar, ao quitarmos ar, o que queda é estud, que é o radical en todo o seu paradigma. A vogal temática no verbo regular ten un comportamento básico: A para a primeira conxugación, E para a segunda e I para a terceira. Mais temos que ter en conta que isto pode variar. Esta variación sucede en verbos atemáticos, como o presente do subxuntivo, que carece de vogal temática, na neutralización entre a segunda e terceira conxugación, ambas intercambian a vogal temática, e un último caso a destacar é o pretérito, que na vogal temática ten un comportamento moi variable. O morfema modo temporal, identificado como MMT, aparece para marcar o modo, o tempo e aspecto en case todo o verbo, agás nalgunhas persoas do pretérito e presente, ambos do modo indicativo. Nas formas nominais é denominado morfema aspectual, dado que estas formas verbais carecen de tempo e modo. Por último, está o morfema número persoal, identificado como MNP, que ten unhas formas estandarizadas e habituais na maior parte dos tempos verbais, como podedes observar nas que están aparecendo na presentación. Esta pauta varía na P1 do presente e futuro de indicativo. Terán como morfema número persoal un O e I respectivamente, e no pretérito de indicativo no que hai variación en case todas as persoas. Para toda a segmentación do verbo regular, tedes nos apuntamentos os cadros dos diferentes modos e tempos verbais nas tres conxugacións. O segundo tipo de verbo atendendo a súa variabilidade no radical é o verbo semirregular. Este tipo de verbos caracterízanse por ter un comportamento case regular, que se ve alterado no seu radical en determinados tempos verbais e persoas gramaticais. O primeiro a ter en conta é que o tempo verbal que sempre vai estar implicado nesta variabilidade é o presente de indicativo. Nalgúns casos tamén afectará a outros tempos, pero o presente sempre vai a estar implicado. Partindo desta premisa, falamos de dous tipos ou variantes posibles no verbo semirregular. Verbos con alternancia vocálica, varía a vogal radical, que é a última vogal do radical, e verbos con I epentético, presenta un I a maiores no radical. Comezamos cos primeiros, verbos con alternancia vocálica. Partiremos da conxugación segunda e terceira, e dentro destas teremos dous modelos para a segunda e tres modelos para a terceira, resultando en total 5 modelos a analizar. Na segunda conxugación presentan esta alternancia verbos con vogal radical en E, modelo beber, e en O, modelo comer. Estes verbos teñen unha alternancia fonética entre o E e o O propio do verbo, que pasa a ser E e O abertos na P2, P3 e P6 do presente de indicativo. Lembrade, sempre está afectado este tempo verbal, o presente de indicativo. No cadro que acaba de aparecer, tedes unha serie de verbos que, cumprindo as condicionantes de alternancia vocálica, isto é, vogal radical en E e son da segunda conxugación, non seguen as pautas desta variabilidade. As especificacións podedes fixarvos, tédelas dentro do cadro.
Na terceira conxugación temos tres modelos desta alternancia. Son modelo advertir, con vogal radical en E, que no presente de indicativo cambia a I. Na P1 advirto, P2 advirtes, P3 advirte e P6 advirten. Como a P1 está afectada nese cambio, tamén aparecerá ese I en todo presente de subxuntivo, advirta, advirtas, etc. E na P2 do imperativo, advírtete. Segundo modelo, modelo servir. Estes verbos son tamén denominados de tripla alternancia. Verbos con vogal radical en E, que cambia a I na P1 do presente de indicativo, eu sirvo, e por conseguinte tamén aparecerá ese I en todo o presente de subxuntivo, sirva, sirvas, etc. Ademais, tamén presentan un E aberto de novo na P2, P3 e P6 do presente de indicativo. O grupo de verbos afectados por esta tripla alternancia é moi concreto, tédelos no cadro da esquina dereita superior. Por último queda o modelo dormir, verbos con vogal radical en U, que cambia a O, aberto na P2, P3 e P6, de novo do presente de indicativo. Nos apuntamentos entregados tedes especificados máis verbos dentro de cada modelo. Para rematar no día de hoxe imos analizar os chamados verbos con I epentético. Se lembrades o traballo desenvolvido no ámbito fonético alá polo mes de setembro, a epentes era un trazo oral da lingua que consistía na adición dunha vogal no medio dunha palabra, pois a estes verbos vaille suceder algo semellante. Os verbos afectados serán os rematados en aer, caer, oír, oír, oer, moer e air, sair. Terán un I que non é propio do verbo no radical da P1 do presente de indicativo. Fixadevos no exemplo, eu caio, pero como na P2 xa non aparece ese I, ti caes, el cae, etc. Isto tamén afecta a todo o presente de subxuntivo. Lembrade como se volve a repetir esa pauta de que cando hai algún tipo de variabilidade no presente, na primeira persoa do presente indicativo, o presente de subxuntivo vai se ver afectado por esa variabilidade. Entón, ímolo ter en todo o presente de subxuntivo, como podedes ver na presentación. Por causa desta irregularidade, hai un, digámoslo así, dano colateral. A P4 e P5 do copretérito deberá levar gráficamente unha diérese no I, como vedes no exemplo do verbo caer, para distinguilo gráficamente do presente de subxuntivo e marcar que ese I constitúe sílaba e morfema por si só. Unha vez rematada a explicación, agora só queda facer esa parte práctica. Lembrade que para realizala, a parte do que acabades de escoitar, tamén podedes contar cos apuntamentos e o esquema desta primeira parte do verbo. Pois até próxima comunicación, moito ánimos e afouteza. Abur!